As fichas de dominó voltarán a facer ruído en Taboada o vindeiro sábado, xa que nesta vila celébrase o 6º torneo aberto de dominó que organiza a Federación Galega en colaboración co Concello de Taboada. Un evento no que xa están inscritas 40 parellas, número que aínda pode incrementarse xa que a inscripción está aberta ata o mesmo día do torneo. Un campeonato que levanta moita expectativa e que atrae a numerosos xogadores de dominó tanto locais como a visitantes á vila de Taboada. Como xa é tradición aquí na provincia de Lugo, celebrarase o campeonato de dominó, campeonato regional, que veñen xente de todo Galicia. Esperemos que sea participación tan abundante como foi estes anos. Eu penso que sí, porque, bueno, os organizadores que nos simplemente colaboramos un pouco con eles, desde o Concello, non? Pois a asistencia sea grande. Todos os participantes loitarán polos primeiros postos que contan con premios en metálico. No apartado de parellas haberá un total de 700 euros, que se repartirán entre as 4 mellores. A cantidade dos premios para os 3 primeiros equipos será de 450 euros. As partidas darán comezo ás 11:30 da mañá. O sistema que se empregará será a primeira ronda a metades e nas seguintes partidas aplicarase o sistema suizo, coa regulamentación vixente na Federación Española de Dominó. A duración dos enfrontamentos serán como máximo de 50 minutos, ou ben cando se cheguen aos 350 puntos.